Achegámonos en Radio Líder Santiago ata un lugar magnífico, as nosas costas, a Catedral, a Praza do Obradoiro. E aquí o carón, o restaurante Raxoi, restaurante parrillada Raxoi, con nova xerencia dende aí escaso mes, o están vendo un bello coñecido da hostelería en Compostela, Javi Agarimo. Javier, moi boas. Hola, boas tardes, que tal? Con esta nova etapa, Raxoi, hai un mes, de novo volvendo ás andainas da hostelería despois dunha etapa aí na Praza de Cervantes o cargo do Agarimo e agora de novo no Raxoi, contame. Pois sí, pois mira, sempre me dediquei a hostelería e ora facía 10, 11 anos que a deixei, pero como a voto de menos dixen eu, temos que voltar ao bar restaurante. Con que filosofía volve o Raxoi? Que é o Raxoi? Contanos. Pois é un proxecto de que eu de feito vivo aquí ao lado, pero me propuxeron este proxecto e dixen eu, por nada, eu vou montar un restaurante típico, nada de cociña de autor, nada, todo parrilladas, boas carnes á brasa, bons pescados, os mariscos que temos das nosas rías, o noso pulpo da ría, que eu traballo pulpo da ría, vale, moi boas pizzas, moi boas hamburguesas, para que tamén veñan os pais non solo a comer churrasco, tamén hai que ter unha pizza e unhas croquetas e unha pizza para os nenos, porque senón os pais collemos e imos po Burger King. Eso é certo. Por certo, cun amplo horario de apertura de cociña tamén, non? Desde os almorzos pola mañá. Sí, abrimos desde a cociña, está aberta desde as 8 da mañán ás 11:30 da noite. Non paramos a cociña. Temos doble turno de cociñeiros e non paramos a cociña. Falaba dos almorzos, tamén un sitio habitual, moi céntrico de diferentes estancias como pode ser o Concello, e cun público moi local, pero tamén os turistas, evidentemente, pola situación que ten. Sí, porque eu quero, de feito, creo que dou unhas boas tapas, porque eu... Damos fe de que sí. Eu quero turista, pero quero a xente daqui, de Santiago, os nosos veciños, sabes, porque o turista vai e ven, entonces eu, como creo que son conocido, pois quero ter tapas para a nosa xente daqui e, é como se consigue o público. E depois un menú do día que vai, supoño que mudando cada día, non? Sí, un menú do día que poñemos cada día un menú, depois é fin de semana ao mellor como ven o turista, pois en vez de poñer menú do día poñemos plato do día, pero ter algo para todos. Pois 14 anos despois do Agarimo, volta de novo a hostelería Javier. Por certo, con algunha cousa emulando o que facías no Agarimo, non sei... No, por máis... Unha etapa en concreto? No, máis ou menos é o mesmo sistema. De feito, non lle puden poñer restaurante Agarimo, porque me gustaría. Pero xa por non se pode. Pero as tapas todo é o mesmo sistema, máis ou menos. Que pasa? Antes era cafetería Paz e agora é parrillada restaurante Café Branch, que damos moi bons desayunos, con tortitas, crepes e todo eso lo que nos gusta a la gente joven. É verdad. E depois cunha terraza, cunhas vistas, un sí, día como de hoxe en Santiago. Sí, a terraza foi unha das mellores apostas, porque se non houbera terraza, ao mellor, non collería o local, pero onde está situada, que temos 18 mesas de terraza, pois creo que é importante, e máis comendo, ou merendando, ou desayunando, ou cenando e mirando a catedral. Sabemos que onde está Javier arrimado nun proxecto de hostelería funciona polo bo trato, porque fai equipo, porque as tapas, a verdade é que foi sentarnos nesta terraza e as tapas chaman poderosamente a atención, sobre todo os turistas que non están moi acostumados ás tapas e non saben que é o que sucede. Sí, pero os turistas, sobre todo, se é español, explicámoslle, claro, que é unha tapa que consumición e moitas veces comen a tapa e tal e dentro de unha hora veñen, queremos comer porque o trato foi moi bo, vale, e o inglés ou o chino que tal, ao final todos entendemos, os idiomas ao mellor nos falamos, sí, pero todos entendemos a gastronomía e sobre todo que é gratis. Non están moi acostumados, aquí sí, é tradición esas tapas en Compostela, e para tapas aquí Raxoi, e para almorzar tanto menú do día como a extensa carta. A verdade é que, Javier, alégrome moito de coincidir novamente. Unha cousa que quero puntuar, que tamén temos moi boas tartas elaboradas por unha pastelera que é canaria, e temos Carroquei, Red Velvet, Amor por el chocolate, tartas así ahora que están de moda. Vale. Hai que guardar un anaquiño para o postre. Eso, siempre, porque de verdad que están moi boas, moi boas. Con ese apunte 12, damoslle a benvida de novo a hostelería a Javier, un bello coñecido. Para aqueles que aínda non o descubriran, está aquí en Raxoi, o carón da Catedral, este novo lugar
con un vello da hostelería de Compostela que nos alegra que volva para facernos disfrutar de grandes momentos. Javier, graciñas. Moitas gracias, de verdad, de corazón, e aquí vos esperamos. Aquí.